Anda que sea sin querer, vas aclarando cosas a base de repetir alguna cosa, vais saindo ahí no subconsciente da señora Pacín. Non tiñan dereito a voto, non podían, non tiñan ninguna capacidade de decisión. Bien, me lo creo, lo compro. Daquela, díronselle 10 millóns de euros a dúas personaxes do Partido Popular sin ninguna capacidade para xestionar, que xestionaron, como xestionaron, que tiñan a empresa en quebra no 2011 sin ter ninguna capacidade de decisión e sin exigir ninguna contrapartida. Pois, moi ben, se vostedes reconhecen eso, evidentemente, por eso hai que asumir responsabilidades políticas. Ou é que vostedes regalan o dinheiro a calquer proxecto con calquer plan de negocio, así porque sí? Bueno, pois por eso tamén teñen que responder. Xa sabemos tamén que a responsabilidade política para o Partido Popular é a mesma que para Berlusconi. Poden facer calquer cousa nestes 4 anos, ata que volvan a votar os galegos e as galegas. Ese é o seu concepto de responsabilidade política. Acabo de decir. Ben, falaba vostede de que a oposición manipula. Pero non nos falta o respecto. Vamos a ler a sentencia con respecto a algo que non me contestou, evidentemente, por que deixaron pasar ese tempo para beneficiar a Leite Pascual e para aforrarle 2,5 millóns. Asimismo, dicho retraso ha supuesto un perjuicio en cuanto en ese tiempo devino ineficaz por el transcurso del plazo acordado la cláusula tercera pactada con el contrato de arrendamiento de la nave industrial. 2,5 millóns de euros que le perdonaron. No lo decimos nos, Dios Suiz, ¿quién manipula aquí, señora Pacín? ¿Quién manipula? Ustedes están servindo de parapeto a trama corrupta que fue Alimentos Lácteos. Ustedes están defendiendo que se le pueda regalar amigos axudas públicas por valor de máis de 10 millóns de euros e vostedes se negan a dar explicacións sobre eso. Vostedes non se creen que teñen que rendir contas por Alimentos Lácteos nin por darlle dinheiro a un plan de negocio sin ningún mínimo de rigor profesional siquiera. Vostedes non teñen que dar contas por apartar a Feiraco e as cooperativas que tiñan capacidade e tiñan lei de suficiente para xestionar esa planta e poñer a dous amiguetes. Vostedes non teñen que dar explicacións pola actuación do señor Roballo e Caría, que está sempre detrás destas cuestións, ni pola actuación do señor Samuel Juárez. Non teñen que dar explicacións ninguna. Vostedes teñen que esperar nada máis outros 4 anos e que vote. Esa é a súa concepción de democracia. Pois vamos a seguir. A merda sempre sae a flote, tarde o que tarde, a merda sempre sae a flote. Nada máis, e moitas gracias.